Hola, son Rubén Ríos, estou en Ordes e estou en Ordes para facer chegar o cine a xente dunha forma un pouco especial. Vilamor é a película que protagonizo, que está en todos os cines, e con Vilamor queremos revivir o espírito dos 70. Pero se queres revivir o espírito dos 80 con boa música, boa compañía, esperámoste o día 19 de maio en Boimorto, porque Boimorto ese día vai revivir os 80. Contamos contigo. Hola, son Sonia. Esto roubaron o bendicheñolo tú. Sonia! Toma. Es un sol. Resulta que un desos hippies eche de boa familia. E a ti que machi fai? Eso non son mecenas, ¿o qué? Non, solo son el rapaz del Ultramarinos. Algo pasa. Veña, salindo de aquí. Siña, con orde. Por favor, padre, díxelos quedar, non fai nada malo. Xente está abandonando as aldeas e aquí con pouco vivimos moi ben. Ten cuidado coas bestas, Hermes. Son tan preciosas como perigosas. Se existe o paraíso, debe estar aquí. Eu quero te, pero tamén quero a Hermes. Eu tamén te quero, a ti e só a ti. Se souberes quanto botei de menos.